Os dous últimos roubos perpetrados a negocios da vila, un deles en pleno casco urbano, a escasos metros da casa consistorial, está a levantar a preocupación de hostaleiros e comerciantes, así como de veciños en xeral. A mí me decía, e dice, Fernando, es que han entrado a roubar ao lado do Concello, na confitería que está ao lado do Concello. Xa solo falta que lle vayan a roubar ao millor o bolígrafo que ten enriba da mesa o señor alcalde, a ver se así decide tomar algunha medida. Dende o PP acusan directamente ao alcalde de ser el o responsable da situación que se vive no seo da policía local, cunha merma importante de efectivos. Non pode ser que o señor Martiño, desde que entrou, ten unha cruzada contra a policía. Se ha cargado a policía local e levamos anos sin policía local pola noite. Eso os cacos o saben. A Guardia Civil non dá abasto, porque temos a Guardia Civil para toda a comarca, pero a policía local é para atender a todo o seu ayuntamiento. Por esta razón piden ao Executivo que tome cartas no asunto e se incremente a vigilancia nas rúas para dunha vez poñer fin a este tipo de sucesos. Que pasa en Boiro? Que ten pensado facer o señor Martiño? Tensa convocar a la Comisión de Seguridade? Ten pensado facer algo? Pedirálle os reforzos ao señor delegado do Goberno? Non fará nada? Eso que queremos saber. Nós o que lle pedimos é que os boirenses necesitan seguridade, incluso sabendo problemas. Os viernes de noite, os sábados de noite. Hai moitos pais que teñen medo que veñan seus fillos a pasarlo aquí. Cando Boiro sempre foi seguro. Máis peleas que nunca, problemas todas as noites.